con todo o recoñecemento cara ao interventor e o seu bo facer, pois alabar ese informe, non? Que a verdade que queda pincelado dun xeito pois moi hermoso. Parece que todo vai sobre rodas, non? Pero a realidade a que nos fala é de que o remanente de tesorería pois se nos está indo para baixo. Non sei se me poderían refrescar no ano 2019, cando vostedes colleron esta primeira legislatura, entendendo que xa viñan de gobernos, sendo partícipes de gobernos anteriores, que recoñecemento tiñamos, perdón, que remanente tiñamos anteriormente, no ano 2019? Podería acordarse? No. Pero a mellor lle podo refrescar, poderíamos estar por riba dos, no ano 2019, por riba dos 2 millóns de euros. Poderíamos. Aí entonces xa estamos coincidindo en alguna cousa, porque me parece, se non nos equivocamos, as contas que repasamos estaban nos 2.200.000 euros. E o que estamos vendo é que é certo que esos cartos están para ser empregados, pero o que estamos vendo é que esos aforros que ten o Concello están baixando a unha velocidade importante e que todos esos cartos non son empregados máis que en gastos xerais, non? O suplemento de gasto sabemos que é un aumento das partidas orzamentarias destinadas a asumir os diferentes gastos, pero o que estamos apreciando é que van moito por riba do que estaba establecido dentro dos orzamentos do Concello de Negreira. E iso para nós tradúcesenos dun xeito de que a xestión dos cartos públicos non está sendo a mellor. Ese remanente do 2019 de 2 millóns e pico, 2.200.000 euros, máis ou menos, creo que era por aí andaba esa cantidade, eran os aforros que deixaron as leis que estableceran os gobernos do Partido Popular para evitar que os concellos tivesen unha débeda moi por riba do que realmente poderían. Fai pouco, por ese golpe de sorte, e sabemos, porque vostede mesmo recoñeceu que ese era un tiro ao aire, bueno, pois volvemos a recordar e a refrescar o tema do IDAE, o tema das luminarias que tanto lle incomodou, do mesmo xeito que outros puntos que temos levado máis dunha vez. Pero cando estábamos falando do tema do IDAE, a preocupación que tiñamos sempre era o tempo en que se iba a tardar en cobrar esos cartos. Tivemos un acto aquí onde asistiu o delegado do goberno, onde se nos anunciou que o Concello de Negreira iba a recibir de xeito inmediato esa subvención, pero o que estamos vendo é que aquí seguimos tirando destos cartos que son os aforros do Concello. Por suposto que nos importa, no sentido de que van destinados solamente por unha causa, que é para pagar aos proveedores que ten o Concello. Si votamos a favor é única e exclusivamente por eso, porque non podemos ir en contra de que quen está agardando polos cartos do que ten vendido se lle prolongue máis tempo do que xa leva sufrido. Estamos a mes de novembro deste ano, deste exercicio de 2024. Significa con isto que temos o orzamento esgotado? Lle pregunto, señor alcalde. Señor interventor, pode vostede respostar moito mellor que a miña como están agora mesmo as partidas do orzamento. Non todas están esgotadas. Non, hai par de las que requieren xa cartos, nas que vai esta modificación. Hai algunas que todavía tienen unha certa capacidade. Está cansado. Está cansado. Isto é para que se dean conta de que cando falan de levar un orzamento ou presuposto do Concello aprobado canto antes, vemos que non son realistas, ainda a pesar de ir tarde moitas veces, por iso que ao final hai que facer axustes evidentemente nas contas. Este ano o noso compromiso é, como así foi, de leválo no primeiro trimestre. A nosa intención incluso vai ser de leválo no mes de xaneiro. Vamos a intentar leválo no mes de xaneiro. Que vai pasar máis ou menos dentro dun ano por esta mesma data, que vai haber que facer incluso moitas modificacións ao longo do ano. Primeiro, señor Blanco. No, que non acabo, compañero. Perdón. Sí, temos que pensar que no mes de xaneiro todavía vai nos salir ese recoñecemento extrajudicial de crédito. E haberá facturas do mes de decembro que ainda estarán sin abonar. Sí.
Vostede nos fala de que... Pero vostedes nos critican, non? Por non levar o presuposto en tempo. Por suposto que sí. Pues vámonos a levar, ou vamos a intentar levarlos en tempo, de forma. Por suposto que sí, pero entonces ustedes terán que saber cantos cartos queren dispoñer e cantos queren gastar. Se pudera saber, porque evidentemente moitas veces tampouco sabe os ingresos que vamos a ter. No, pero máis ou menos todo creo que partimos de... No, máis ou menos non, porque vostede sabe que ao longo do ano tramítanse moitas subvencións, é verdade? Sí, tamén ao longo do ano hai moitísimos gastos que estamos vendo que Por se suposto. desfarran por aí adiante. Por suposto. Vamos a ver, tendo en conta que os proveedores ten falta de carta, xa que realizaron os seus traballos, ten necesidade de cobrar, e dado que hai carto, o lógico é que cobre. Independentemente de que se gaste máis a forma de gastalo sea diferente da que propuséramos en calquera de nós. Entón, se nos estamos sempre queixando de que non se lle paga aos proveedores, pois habrá que pagar aos proveedores. E tendo en conta que o propio informe de tesorería di que non poden quedar para o ano que ven, para o próximo orzamento, e acabando o ano, se o próximo orzamento vai vir a primeiros de ano, pois habrá que votar na debate diario. Está o compañero que nos está esperando para contestarle ao señor Blanco. Está claro que para vostede nos está gastando demais. Por suposto que coincidimos en que queremos que os proveedores cobren, inda que sea a costa dos aforros do Concello. Calculado terá que salir. Eles teñen que cobrar. Nada, eu entendo que, por exemplo, agora a factura de diciembre, de novembro, pois que hace que facer un reconhecimento extrajudicial de crédito en enero é normal, pero normal, entre comillas, pero que non se pode normalizar é como este ano que haxa un en enero, outro en marzo, cantidades desorbitadas, e agora teñamos que outra vez botar mando o remanente de tesorería, 150.000 euros, se vamos sumando, non son 150.000 euros de diferencia no presupuesto, que se collemos e botamos cuenta do recoñecemento, xa é unha cantidade desorbitada. Que haxa recoñecemento pareceme ben, pero non como este ano que foi unha exageración a ver o ano que ven. Claro que hai que pagar a proveedores, pero bueno, hai que pagar a proveedores, pero en gastos necesarios. Este ano me parece que houve moitos gastos superfluos por culpa de cousas que non ven a foto. Sobre todo o ano pasado, por culpa das eleccións, entonces, eu estou de acordo que cando son gastos necesarios, son necesarios. Pero bueno, se nos poñemos aquí a enumerar os gastos superfluos, pois, ocorreríanse moitos casos. Hai que pagar, sí, pero bueno, o equipo do goberno ten que se conter algo nos seus gastos. O equipo do goberno conterase o que se quería conter. Eu entendo que se eles son quen gobernan, se os proveedores están sin cobrar, terán que cobrar. Se o servicio se presta, Se o servicio presta, hai que pagar. Que se cada nós o faríamos máis barato, ou non? No, eu non digo de máis barato, eu digo super. Sabe o que pasa? Que a min gostame, agora que lle rinda a pleitesía, pero se o que estuver aí gobernando sería outro color político, sabíamos que usted se armaba desa aquí en tiempo, sobre todo por o reconhecimento deste ano de 900.000 euros que foron gastos todas as eleccións. Entonces, por eso me parece algo hipócrita ser así tan... rendir tanta pleitesía cando, se digo, a mí parece un gasto desorbitado bueno, de facturas, das facturas que, bueno, para mí non ten sentido cando se administra un concello de forma, vamos a ver, como pode dicir así, de forma responsable, vamos a dicir así, finalmente. Podo dicir algo? Sí, por suposto. Cando se fala de hipocresía, hai que saber tamén a ese refiro, porque se estamos falando de que hai que pagar, nos vamos queixando de que hai proveedores que non cobran, se o gasto como fose, se foi por mala xestión, se foi por mal, por lo que fora, hai que pagar, tenemos que pagar. Cando máis cando non poden quedar para o ano que ven, para o próximo exercicio. Eu non sei, se ao final se vai a votar a favor, que estades mareando a perdida que se este xo. Hai que pagar, habrá que pagar. Que a xestión é mellorable, nadie o duda. E non podemos decirlo. Sí, pero non con recochineo.
Estamos dicindo con reproche. Bueno, Estamos expondo unhas cuestións. No, vos estás ponendo as cuestións. Hai xente que anda con os chineses. Vale? Miren unha cousa. E vou a contestar ao señor Blanco. Señor Blanco, por suposto que queremos que os proveedores cobren. Por eso, dixemos que se votamos a favor é por esa responsabilidade para que estes proveedores teñan os cartos no seu bolsillo, na súa carteira. Pero, como ben dixo o meu compañeiro Fernando García Golán, se fósemos nós os que estivésemos aí sentados na alcaldía, quixera ver eu as súas palabras o que nos dedicaba, porque estou completamente seguro que estaría dicindo cada unha das cousas que nós estivemos comentando aquí. E non é marear a perdir, simplemente dar a entender a percepción que temos do que se está levando como xestión do Concello de Negreira. Hai gastos que están establecidos, acabamos de falalo agora. Nós o que estamos vendo, para o goberno municipal, está claro que para vostede, se nós estivésemos aí sería outra historia moi distinta, estou completamente seguro, pero está claro que para vostede, se me foi, se vostede di que isto está ben feito, pois entonces está aplaudindo a xestión que hai no Concello. Nós o que estamos vendo é que os cartos que hai no peto vanse. E vostede, se decía que iba a ser oposición con nós, estamos vendo que neste caso, si dica a boca pequena que queren que os proveedores cobren, pero que non hai moito máis que decir. Última intervención, señor García Golán. No, é unha cousa rápida, mira, demagoxia sería se cando vostede colleu realmente sería ou había 2 millóns e ora houbera 2 millóns, sería demagoxia. E teríamos dicindo que, oye, que gasta moito, pero non sería verdad, porque o remanente seguiría ao mesmo nivel. Pero cando vostede colle un remanente de 2.200.000, e agora mesmo hai un remanente a último... Están dicindo que non é real. Pero o dato que temos, que eu teño que me basar, teño que me basar no dato, teño que basar no dato que me dá ahora mismo. 600.000, pois aí faltan 1 millón, faltan 600.000, vamos a poñer así a grosso modo. Entón non me pode dicir usted que é demagoxia, iso é número, realidade, non é demagoxia. Outra cousa que tamén temos os cartos esos de diputación, todos que supuestamente hai que devolver, non sei os cantos, que viñeron, que se foron, que agora non sei se será 1 millón e pico, que se foron gastando tamén. Entonces, non é demagoxia. Os números, claro, cantan. Señor Blanco, última. Nada, para aclarar certas cousas. Vamos a ver. En ningún momento dixen eu que a xestión fora espléndida. Eu só dixen que hai uns servicios que se prestaron e que eses servicios hai que pagar. Que usted e eu o faríamos de outra forma, probablemente. Que usted, se estuvera no goberno e nós estuveramos na oposición, probablemente faríamos o mismo. E probablemente sí, pero sería inverso o mismo. O sea que, aquí o que se trata é, hai un remanente do cal podemos botar man para pagarlle a esa xente que o necesita, que leva tempo esperando por as facturas. Pois habrá que facelo e punto. E despois, que a xestión é mellorable, está de acordo, pero eso sabemos nós e sabemos vos, sabe o goberno tamén. Señor Blanco, pero é un análisis precisamente deso, pero parece que vostede o que pretende que calemos a boca e lle demos por lo feito todo. No, a mí non me ten que dar nada por feito, para empezar. E segundo, cando se refira ao goberno, refires ao goberno, vale, refires ao goberno. Porque os que non estamos no goberno non somos goberno, porque usted non é goberno, verdad que non? A oposición. Xa lle dixo oposición. Vamos xunto con nós. Exactamente. Ben, damos por rematado. Entendemos. 6 máis 1. Damos por rematado Entendemos. o debate, vamos a pasar á votación. Votos a favor. Apruébase a modificación por unanimidade dos presentes.